escoitas o clonk, clonk desas gotas. Ni sequera sabes de onde chega o son. Os túneles provocan tantos ecos tan confusos, mentres sintes o frío que te rodea. E a fame, tes moita fame. Cantos días levas sen comer? Pois así é. Se queredes facer unha pequena revisión sobre o que dar un paseo polo abismo, pois aquí hai unha campaña coñecida como Out of the Abyss. Saír do abismo. Rage of Demons. Así que bueno, este é un manual de campaña de Dungeons and Dragons que saiu hai moito tempo e que eu estou dirixindo. Creo que é unha campaña bastante particular, así que neste caso non vou a facer unha review sobre todo o contido do libro. De feito, aínda non o rematei de ler, non rematei nin a metade, pero sí que iso o que levo revisado xa me deu, e o que levo dirixido, para ver que bueno, que ten moitas particularidades e que poden ser útiles para outras persoas que vayan dirixir a campaña. Polo tanto, decidíme a facer este vídeo. Un vídeo que eu teria agradecido moito ter visto, así que, pois iso, por se pudera axudar a alguén, aquí vai. Vale? Pois bueno, por un lado, as características son bastante particulares. Se ides a dirixila, deixade ben claro a mesa, o grupo que ides a xogar, un pouco a ambientación, vale? Unha ambientación que non é para todos os públicos. Moitas partidas de Dungeons and Dragons son partidas de ambientación épica, vale? Non é o caso, polo menos, da primeira parte da campaña. Hai que avisar ao grupo que é unha campaña dura, na que van a sentir impotencia, frustración, medo, depende, o sea, non é medo rollo Strat, non é ese tipo de terror, é medo a morrer por non atopar comida, por non sobrevivir, por que acontezan cousas sen sentido. Entre comillas, ten tamén un aire a Stranger Things, vale? Hai moitas cousas que nesta campaña, de feito, a toleira está bastante presente, vale? Entón, bueno, tede presente en iso, en transmitir sobre todo o tema da impotencia, da frustración, incluso pode haber sensación de claustrofobia dentro da aventura. Entón, bueno, adiantarlle o grupo que non vai ser un paseo, non vai ser unha campaña de que digas, bueno, pois, se complican as cousas, quédome uns días na taberna e me relaxo. Non. Por lo menos na primeira metade é complicado, vale? Entón, tede en conta a hora de falar coas personaxes, coas persoas que vayan a xogar. Ambientación, como o título dá a entender, bastante metida na infraoscuridade, vale? Así que bastante diferente pois dos habituais que son na superficie e que estén todo como máis colorido, luz, sol, nubes. Aquí no. Aquí, pois, a noción do tempo van a perder moi probablemente. Como máster, é un reto a nivel de dirección. Os mapas son grandes, iso non é sorpresa, están noutras campañas, pero aquí o grupo comeza, podes complicarte máis ou menos, pero o grupo comeza con 10, máis ou menos 10 NPCs que están xunto co grupo. Poderán baixar ou aumentar o seu número, pero bueno, é un grupo que está presente e que se sigue como está, pois iso, que son 10 NPCs que tes que levar a maiores dos que haberá noutro entorno, é dicir, no foco principal levarías 10 NPCs que teñen trasfondos interesantes. A mí, polo menos, deume mágoa, pois, iso, quitar ou demais, segundo a que. Entón, bueno, eu, ao final, deixei a todo o grupo. Pero iso, tede en conta que a nivel de máster é moi complexo, ten bastantes normas extra en comparación con outras campañas que irei comentando máis adiante. E iso, para min, o máis tal foi a cantidad de NPCs, porque se queres levarlos ben, se actúan moito, o grupo non ten espazo, pero senón é como se non existiran. Entón, bueno, eu intentei máis ou menos xestionalo para poder equilibrar como puidera, e despois iso, o comezo é moi duro, non hai só este grupo de 10 NPCs, senón que hai máis, vale? Comezan nunha situación bastante dura, vou a facer spoilers, vale? Se alguén está ata aquí. Comeza o grupo encerrado, están nunha celda con iso, 10 NPCs, polo tanto, a convivencia, entre comillas, é dura, e por outro lado están os presidiarios.
quen os teñen ali retidos, que son un grupo de drows bastante poderosos. Entón comezan nunha situación na que non teñen armas, non teñen recursos, están aí pendentes para ser vendidos como escravos. Daquela, pois é bastante complexa, vale? Non quero tampouco irme pola aventura, pero iso, que se vas a comezar con esta aventura, botalle un olliño, valora o ben, que non é a máis sinxela de todas. E bueno, despois a hora de organizar a campaña, pois veredes que os capítulos son un caos. Vale? Por exemplo, vou non pronunciar mal, vale? Pero a cidade de Graslook, a cidade metalúrxica de a forxa que hai Duergar, por exemplo, a información está espallada ao longo do capítulo aquí, alá, noutro anaco, hai un montón de misións que se entrelazan, están moi mal organizadas. Ese é un exemplo de como está o libro, vale? Está todo bastante mal organizado. A campaña plantéxase no seu mundo como un mundo aberto, pero non é, vale? Como máster, tendo a campaña tan complexa e logo a importancia dos niveis, porque claro, podes ir onde queiras, sí, pero entón, para min, para simplificarlo, ao final intentei facela máis ou menos lineal. Que pasa? Que se o grupo decidir por outro lado, pois van por outro lado, non vou obrigar poñerlles unha pistola, podería, pero non, vale? Entón, para organizarte como máster é máis sinxelo obviamente que haxa unha liña, unhas rutas para poder organizarte un pouco, porque a organización da campaña é un caos. Como teñas que revisar algo de pronto, igual non o atopas. Vale, hai unhas guías maravillosísimas nas que me salvaron, vale? Aquí podedes tamén pois aproveitar e sacar información, veñen organizadas por capítulos, así que unha visión xeral permiten dan consellos, comentan pois algunha lagoa que pode haber na campaña ou algún NPC que xa que ter en conta ou suxerencias ou o que sexa. E aquí temos dúas guías que son as que creo que máis emprego, que son en Elven Tower Out of the Abyss Guide e Slime Flourish Running Out of the Abyss, vale? Logo aí tamén pois ustedes por capítulos, vos deixo o enlace na descripción do vídeo. Vale. A miña sesión 0. Obviamente isto é como eu decidín facela, pero aquí cada quen que faga o que lle pete. Primeiro, na aventura orixinal hai límites a hora de escoller razas. E obviamente haberá pois en trasgondos. Haberá tamén algunhas clases que sexan como máis sinxelas de empregar nesta situación que comezan, vale? Por exemplo, unha monxe pois non lle van a quitar as armas, vale? En principio, seguirá podendo golpear, en cambio, unha maga perde o seu libro de conxuros. Ou unha paladina pois se queda sen escudos, en armadura, de pronto non ten defensa, vale? Entón, obviamente hai clases, pero nesto non hai limitacións ou suxerencias, creo. Pero nas razas sí. Creo que o límite que puñan era que foran razas da superficie. No meu caso, deixei escoller o que quixeran, e de feito medio grupo ten razas de debaixo. Me colleron un gnomo das profundidades, un drow e un githyanki. Así que, isto non é que sexa das profundidades, pero vamos, que non lle interesa tampouco estar moito na superficie. E logo xa teño unha maga humana e unha noma dos bosques. Así que nos trasfondos hai trasfondos ou incluso dotes que creo que hai que traer o propio libro, que é de experta en infraescuridade, que para min se carga a metade da gracia da supervivencia do principio da campaña. Entón, eu non me a pediron, pero tampouco a permitiría, porque pois non sei, perde moita gracia para min da campaña. Entón, bueno, pois polo demais os trasfondos non só destacar ese, pero bueno, na sesión 0 que fixemos foi falar das razas que podían coller, unha explicación de todas as razas, das clases, dos trasfondos e tamén das deidades, porque nesta campaña as deidades pois teñen o seu aporte, vale, como en todas. Entón, nada, expliquei a todas as razas que existen, bueno, as máis coñecidas polo menos, clases e demais, e despois pasamos ás relacións iniciais e idiomas. Na campaña asumen que é un grupo que se coñece e que foron atrapados xuntos. No meu caso particular, adoito dicirlle o grupo que faga a personaxe que queira, co cal poden vir cada quen do seu lado. Nesta campaña en concreto dá un pouco igual, porque ao final están todos nunha celda, así que pois se coñecerán si ou si, queiran ou non.
eu o que fixen foi engadir nos seus trasfondos pois unha situación dende o que me deixaron na que atraparan a cada quen. Podería tamén xogarse esa parte e demais sen problema, claro. Un punto moi importante nesta campaña é ter claros os idiomas que sabe cada personaxe. Porque na infraescuridade o máis común é falar infracomún, non común. Polo tanto, se seguía como suxire o libro por razas da superficie e o grupo non metarrolea ou, bueno, ou si que quere facelo aposta de coller infracomún para entenderse, vai haber moitas dificultades de comunicación, vale? Entón, te den conta que non ven nada mal ter a disposición a lista de idiomas que coñece cada personaxe e cada NPC, sobre todo do grupo de 10 que acompañan. Expliquei o sistema, vale? Porque nas miñas sesións 0 pues, explico o sistema. E no meu caso, pois, aplicación de nivel 20 porque aquí imos a empregar. E logo nada, pois expliquei e solicitei unha serie de tiradas de dado na sesión 0. Vale? Que pedín? Pois o que pedín foi para organizar un pouco a precampaña. Por un lado, pedínlles que tiraran, non lles expliquei para que era cada tirada, vale? Era para min, para organizarme e para ver como ian a entrar na primeira sesión. Entón, o primeiro que lles pedín que tirasen é un dado de 10. Este dado de 10 conta dende o presente hacia atrás, dende o presente da campaña hacia atrás. De forma que se sacaban un 10, quere dicir que entraban 10 días antes do inicio da campaña. Fixen máis ou menos un cálculo de 10 días. E tirei estes dados tamén por cada NPC. Logo, un dado de 20 para os obxectos. Pois son objetos, madre mía. Entón, neste caso, o de carisma é o de abaixo. Neste caso, os obxectos, hai unha táboa que pon que mentres están interactuando o grupo intentando salvarse e demais, supónse que pasan días, o grupo pode conseguir unha serie de obxectos, vale? Entón, para non facelo metade da sesión, ter que apañar, o que fixen foi deixalo dado, que deixaran os dados tirados, eu xa miraba na lista, pois que obxecto isto correspondía. E despois lles pedín tirar X dados de 10. X é igual a súa puntuación de carisma, o seu modificador. Polo tanto, o bardo, que probablemente era quen tiña máis carisma, pois igual tiraba 3 dados, vale? Eses dados, cada un destes dados, facían referencia a cada NPC con quen comparten cela. Polo tanto, que fixen con estes dados? Pois, asignándolle un a cada NPC, terían como algún tipo de amizade, coñecemento sobre ese ou esa NPC, vale? Como que tivera un contacto. Entón xa lles daría como un certo vínculo con eses NPCs. E penso que ten sentido que sexa por carisma. E logo, moi interesante, facer un pantallazo, un rexistro, o que sexa, para ter un listado un pantallazo do equipo co que comezan e as súas posesións. Porque recordamos que ya imos a roubar. E queda un pouco feo que se esforcen un montón para poñer todas as súas posesións e fagamos tras e nos esquecemos. Non. Pode ser que as recuperen, ou pode ser que non as recuperen ao principio, pero pode ser que se lle dé a pé durante a campaña que poidan ir recuperando pois o colgante da miña boa tal, pois igual cando están perseguindo se empregan como cebo para que volvan atrás, vale? Entón ter un rexistro destes obxectos e posesións por se podemos facer uso deles. Tendo en conta o que acabo de dicir, que se non recuperan os obxectos non pasa nada se eu como bardo non recupero o meu instrumento, podo conseguirme outro instrumento. Pero se como maga perdes o libro de conxuros é máis fastidio. Polo tanto, eu sí que fixen como unha pequena trama para que negociando co Drow, que sí que lles dá pé a facer unha traizón, lles facilitara o libro, vale? Ser crazy, pero un poquinho de humanidade. Entón, no meu grupo en concreto, o único que levaron foi o libro, porque o resto, que o roubaron antes de intentar escapar, porque o resto non puideron, vale? Miraron que o tempo se lles ian a botar encima, ian a volver a encerraros, ian a matalas, entón o que fixeron foi, mira, queda todo atrás e saímos por patas. Entón, bueno, simplemente puideron salvar o libro, que de feito tiveron que ocultar nas súas heces para que non lle lo toparan. Por isto, digo que é unha campaña bastante, vale, durilla, que teñen que estar aí pasando mal, vale? O sea, non teñen que facer que pasen mal, pero por como está, moi difícil que non o pasen mal. Vale, regras a ter en conta que non están en todas as campañas. Toleira,
cordura, vale? Aquí se tiran bastantes dados de toleira e de cordura e polo tanto poden acabar con niveis de toleira acumulados. No grupo, pois se van curando, briñen unha sorte que invocan unicornios co Faernes. Vale, logo, normas de transporte e de viaxe. É común nos mapas grandes, pois dunha cidade a outra viaxar. Vale, pero neste caso non van a ser viaxes tan longos sempre. Aquí vamos a ver o movimento dentro dun túnel, cantos días se tarda, pouco a pouco, ilo xogando, isto xa dependerá de cada máster, claro. Pero necesitamos coñecer un pouco o transporte terrestre a pé polas grutas, entre espacios máis grandes, e tamén o transporte marítimo, porque, bueno, marítimo, aquí el lago. Porque, bueno, pode ser que escollan navegar porque o percorrido máis curto, aínda que, claro, a auga, pois, ten así unha sensación de máis inestable. Por ende, tamén poden aprender, como pon abaixo de todo, a skill de navegar. A medida que van navegando máis, pois se podedes ir dando puntos por skill. Eu como conseguilo mireino por Xanazar, pero bueno, fixen un poquinho máis asequible por horas ou así e ia sumando. E os barcos e demais, pois teden conta que os van a intentar reparar, entón teden en mente, pois, como se pode facer. Tamén dentro da viaxe hai unhas normas específicas de persecución. Cando o grupo consigue escapar de Belkinvelve, que é onde o grupo está atrapado, pois o grupo Drow a quen lles escaparon van ir a recuperar o grupo. Polo tanto, hai como unhas normas de persecución que van de 0 a 5 de en canto a máis próximos ou máis afastados están e se vai haber algún tipo de colisión, de enfrentamento. Entón é interesante ter a persecución a man e saber esas normas. Despois, velocidade de nado, como dixemos, nalgún punto van a poder ter enfrentamentos acuáticos, polo tanto, ter en conta a velocidade de nado, como é o combate acuático e incluso as regras por asfixia, porque obviamente poden morrer se non consiguen coller aire. E despois, a nivel de supervivencia, hai normas de forraxeo, a visión, vale? Por exemplo, a maga humana non ve nada, está frustradísima, entón tede en conta que aquí se non teñen unha boa visión na escuridade, pois van a estar bastante a cegas, literalmente. Como hai moitos túneles e zonas iguais, poden ir tamén desenvolvendo pois habilidades de cartografía. A orientación, a menos que teñan a dote na que saben a que hora están e demais, a van perder por completo. Tedes que intentar levala vos como poidades, o sea, bueno, podedes darlla, pero en principio igual levo por privado, para saber máis ou menos cantos de tempo levan, cantos días avanzan, cantos non, e demais, pero a orientación van a ir perdendo eso, a do tempo e a de ubicación, ata que atopen, cando escapan non saben onde están. No meu caso había un Drow, pero creo que tampouco, non recordo se chegou a ubicar onde estaban, pero vamos, que estaban moi perdidos. Entón, salvo o grupo de NPCs que sí que dan suxerencias, como Xapón, que Bupido recomenda ir... Vou pronunciar mal os nomes de todas as cidades, vale? A Crashcloak, e non recordo a onde querían ir os nomos das profundidades, pero bueno, eso era... non me ven. Era bastante máis lonxe, entón, bueno, e Bupido que lles recomenda ir a Sloopdup, así que nada, máis ou menos as criaturas da infraescuridade si se ubican un pouco. Vale, que non me quero alongar, pero me alongo. Alimentación. Ter en conta que pode que pasen días sen comer e sen beber, e isto leva a que se vaya acumulando cansanzo e finalmente leva a morte. Por lo tanto, leva rexistro da cantidade de comida que se alimenta. Non é obrigatorio porque así soa moi pesado dito, vale? Pero o meu grupo se implicou bastante nisto, levaban as contas e vías como estaban racionando e demais, entón me pareceu moi interesante porque a min persoalmente, pois por exemplo as películas de supervivencia, todas estas cousas me interesan, entón estaba vendo diante de min. Entón, bueno, iso, ter en conta a comida, o sustento que fai falla, a bebida e demais, e o cansanzo como se vai acumulando. Ademais, tamén hai outras alteracións que poden adquirir como febres, outros males, vale? Según a auga que beban, según se están demasiado cheirando fume, hai moitísimas problemáticas, vale? Estou falando sobre todo da primeira metade da campaña porque a segunda nin a cheirei, pero cando empezades a dirixir é que vos interesa. E logo iso, pode ser que consigan outras aprendizaxes como pesca, por exemplo, vale?
Que máis temos? Isto é unha recomendación da información de que vos podería vir moi ben ter a man, vale? Un resumo que teña pois o nome dos membros do grupo, vale? Neste son os membros do grupo que quedan no grupo, vale? Aquí faltan NPCs porque pois foron caendo o que fora. Vale? Entón tedes o grupo de personaxes, NPCs que acompañan o grupo, niveis de toleira que teñen no momento actual, vale? Pois por exemplo, Farley ten nivel 2, Silge ten nivel 2 e Ginger ten nivel 2. Vale? Sostul se libra de caer na toleira. Despois o listado de idiomas para ver quen se pode comunicar con quen. Ao final é difícil manter isto, vale? No meu caso a humana non pode comunicarse son máis que co grupo, entón, bueno, pois sí que tendo o Stul coa súa habilidade, pois poden comunicarse máis facilmente, pero ten en conta que un punto, vale? Sobre todo ao principio, logo igual xa asumides que, bueno, se van traducindo, pero o comezo que quede aí un poquinho latente pareceme interesante. Ou, cando van a falar de verdade, pois, por exemplo, a humana se intenta negociar con Duergar se queda como só queren vender a esclava. Vale? Entón, bueno, iso, que me desvío. E logo tamén é interesante as pasivas, vale? Porque hai moitas trampas ou demais que detectan por pasivas. Entón, se preguntas canta pasiva tedes e como hai algo que pode interesarte para activar a toleira, pero noutros casos non. Prefires que sea máis fluido todo. Entón, bueno, pues ter iso en conta. Outra cousa interesante a ir anotando son as débedas con Ginger. Saberedes que Ginger é unha apostadora. Bueno, originalmente é un personaxe masculino, pero eu tirei os dados e Ginger, pois hai unha muller. Entón, Ginger é unha apostadora compulsiva. Entón, pois estará todo o rato retando. Pois, vos apostades a que consigo noquear a esa criatura cun frechazo na fronte? 10 pezas de ouro. Os que che cadren. Entón está apostando todo o rato. Claro, ao final o grupo pois xa sabe o que se ven e intentan eludir a aposta. Pero está moi interesante que se teña o cálculo feito explicando por qué. Porque logo te esqueces e che din xera mentira. Entón, se anotades a razón, a débeda en que dirección vai, porque no manual sí que pon ao final como un guiño de que, bueno, os cartos se equilibran según como foran as apostas, como un guiño a Ginger, que no manual pon, que non o di ao principio, que en realidade é unha deidade aburrida, entón di, pues me vou a meter co grupo para vivir aventuras, e total non me vai a pasar nada. Entón, realmente Ginger está para pasarlo ben, dalle igual todo. Podedes facer que lle colle cariño ao grupo ou non, sabes? Pode ser rollo Ryuk de Death Note e aquí. Entón, bueno, pois iso, pois que están aí, que é unha cousa interesante, un detalliño. E logo, isto, sobre todo ao comezo, a lista de componentes materiais dos conxuros que levan o grupo. Porque se non consiguen recuperar os seus obxetos, o saquiño de componentes, o foco arcano, non poden empregar magias con componentes. Entón, por exemplo, a miña maga estaba buscando compulsivamente por toda a cidade que ia, estiveron buscando un grilo non sei canto tempo, por exemplo, vale? Entón, é interesante ter a lista dos obxetos que lles veñen ben e se en algún lugar daría a pé a que ese obxeto estivera, pois poder atopalo ou tentar en algún momento con un destes obxectos se pudera parecer interesante ou escoitar o cri-cri dun grilo, igual é nunha desas gardas e realmente é porque xa están afectados pola toleira ou o que sexa. Isto non o fixen, vale? Non son tan mala, creo. Pero é unha opción, vale? Entón, ter iso, ter a lista de componentes a man para saber pois se interesa esta pedra ou a outra, vale? Que igual o mesmo grupo xa está en riba con iso, pero a mí me viu ben facerme unha lista. Outra cousiña, isto xa non de cara ao grupo, senón a propia persoa, pois todas as regras que se indicaron previamente, vale? As de nado, bueno, nado, as de combate acuático e demais que se foron comentando, pois non está mal telas. A táboa de toleira e cordura, vale? Aquí poden tirar tantísimas veces nesa táboa que se poden chegar a aprender os números. Así que eu recomendo empregar táboas que hai na rede para expandir, vale? De cando en cando tiro nunha táboa, outras veces tiro noutra e outras tiro noutra, non tiro sempre na mesma, unha para que non se saiban os números e outras para que non saia sempre o mesmo. Xa se saben que o 41 ou o 43 é o unicornio. Entón, iso, tamén se empregas diferentes táboas, podes buscar un pouco tamén a coherencia, non? Pois en algunhas che poñen como algo que pasa bo, menos bo, tal, aí debería ser outro dado, pero bueno, máis ou menos como se está nunha zona na que hai, pois non sei,
criaturas nigromantes ou algo así, pois igual algo máis que teña que ver coa vida e a morte, non sei, por poñer un exemplo, vale? E iso que haxa un pouco de coherencia dentro desas táboas que hai máis, o da coherencia máis pensando na terceira, vale? Porque ao mellor ten sentido, por exemplo, o gnomo da infraescuridade que xoga na miña campaña tivo moitísimos momentos de toleira porque mirou cadáveres, escoita voces, entón, bueno, cando chega ao nivel 3 de toleira, igual en lugar de tirar na táboa, pois fago algo relacionado con isto, porque é o que teria que ver. Ou quizáis, cando consiga o nivel 3 de toleira, hai unha escena que ela mesma podería xerar a toleira, para que vou a tirar e que lle saia de toleira a nivel 3, que lle dá medo verse os pés, cando realmente o que estaba vivindo era que se estaba afogando. Igual o que lle dá medo pois son os peixes, ou empeza a ter medo a beber, eso pode ir lamendo, vale, pois non sei, agora non estou moi inspirada, pero é iso, ao nivel 3 de toleira eu diría de buscar algo máis coherente, vale, pero isto é unha suxerencia. Logo, nesta campaña hai faernes, o que implica que é como unha área avisada por Drows na que hai como a maxia de forma inestable, como uns brillos púrpuras, como unha aura púrpura. Nesas zonas, en calquera momento que se empregue maxia, actúa como a maxia do caos dunha feiticeira, é dicir, tírase un dado a ver a ondada de maxia salvaxe que xurde. Vale, polo tanto, están todo o rato xogando con esa táboa que comentábamos antes, de que pode sair calquera cousa, entón, pois, é interesante tela a man. E poden pasar moitas cousas. Vale, despois é moi interesante ter a man pois os tempos que se fan ou que tardan en viaxe marítimo andando, é dicir, ter o mapa e xa marcadiño, polo menos nas zonas polas que están e as zonas outras que poden ir canto tardarían, cantos días e demais dende cada zona. Hai unha pequena táboa destas na campaña, pero bueno, podedes adoptala e facela a máis sitios, vale? Porque, bueno, lle faltarían cousiñas. E logo tamén na infraescuridade poden atopar diferentes tipos de fungos dos que podes obter madeira, alimento, luz. Entón, bueno, pois está moi interesante ter xa a lista a man, porque moitas veces era o único que coman. Que máis? Logo, a hora de preparar os eventos cando están de viaxe, vale, por exemplo, cando escapan de Belkin Belve, dependendo por que ruta collan, a quen lle fagan caso, a Bupido, a Xuxar ou a quen, irán nunha dirección ou noutra, vale? No meu caso, lle fixeron caso a Xuxar porque estaba máis preto. Entón, para preparar os días durante esta viaxe, que neste caso era por terra, se fan unha serie de tiradas, vale? E de rexistros. Por un lado, o nivel de persecución e sustento, que iso o debemos ter a man. Se acaban de escapar, pois o grupo Drow non está demasiado lonxe, pero despois según se atopan un laguiño pequeno e pasan por aí, pois o grupo Drow pode perder o rastro, o segundo que vayan pasando, vale, se cortan unha ponte pola que acaban de pasar, pois tamén. Entón, bueno, o nivel de persecución está interesante telo a man. O sustento tamén, é dicir, canto van de alimento, porque iso lles perxudica a nivel de cansanzo. Pero despois, por cada día, hai unha serie de características polas que camiñan, vale? Isto entendo que moitas másteres preferirán non seguir o pé da letra. Eu sei que ao principio o fixen para todos os días, vale? Entón, era por cada día tirar un dado de 6 para ver o espacio do túnel, vale? Será ancho, se ian en fila. E logo, a iluminación, a cantidade de iluminación, se iban completamente a escuras, senón, ás veces é só para narrarlo, se non hai eventos, pero se hai eventos, pois, obviamente, pois, poñerse aí un mapiña bonito. E logo se tiraba na táboa de eventos. Aí tedes á esquerda a viaxe no lago escuro, que sería para, no caso da viaxe marina, e a dereita a viaxe por terra, que gostaría que ter posto ao revés, pero bueno. Entón, aí, pois, se tiraría. Aí a tedes tamén resumido o espacio un de 6 e un de 6 para a iluminación. E despois se os organizaba así, vale? Vedes o día, porque cada 4 horas o do lago escuro, entón entre as 12 e as 4, entre as 4 e as 8 a ver se acontece algo. E no outro simplemente era viaxe e descanso, é dicir, día entre comillas e noite. Entón, bueno, tirábase nos eventos e xa está, igual pasaban 3 días nos que non acontece nada, outros sí, tamén se sae 3 veces o mesmo evento
pois se pode narrar de outra forma ou facelo todo seguido para que vexan que se, por exemplo, cando van avanzando Drows coa enfermidade, pois simplemente os ven, ni sequera teñen por que pelexar. Mentres viaxades durante moitísimas máis horas das que sodes quen de contar, vos atopades con criaturas que parece que lles van crecendo fungos, por exemplo. E senón, bueno, se hai eventos variados e demais, pois se van engadindo. E xa está. Iso xa un poquinho a xestión. No Lago Escuro sí que era moi interesante dos rápidos e así, que depende un pouco como se enfoque, se non pode ser moi pesado de bueno, pois tiramos un... Eu os deixaba tirados de antes, vale? Xa vedes que tiña esa táboa para ver o que ia acontecendo, entón xa lles ia narrando. Para min é moito corte o de lanzar en mitade, espera, que saquei tal, entón vou engadir as criaturas, non, xa teño todo listo. E vai máis fluido, entón pois xa o tiña aí preparadiño e xa ia narrando. E iso, había escenas que eran moi divertidas. Ás veces cando, por exemplo, hai nunha que atopan unha illa, na illa engadín algún símbolo, entón cada vez que atopan outra illa buscaban a ver se estaba ese símbolo probablemente acabe meténdolle algunha trama porque están investigando ese símbolo en canto poden. Entón, bueno, pois é moi conto que sinxelo engadir isto porque coa toleira que hai aquí con todo o lore que hai non creo que te vaya a ter moito problema, pero a ver a que vai levando. E logo, suxerencias. Vale, un mapa da infraescuridade da superficie. É dicir, acoplables para enterarte. No meu caso, como sí que había personaxes da infraescuridade, tamén tiven que engadir as súas orixes, por onde entraban e saían, onde estaban os seus poblados ou o que fora. Entón, bueno, tamén me interesaba. E logo tamén engadín por trama varios eventos, ou, por exemplo, o como se chama? Non me acordo. Bueno, hai unha mini mazmorra, hai un par, vale, a de Caen, non a cheguei a engadir o mapa porque a puxen antes, pero hai un templo rezumante, creo que o engadín no mapa para saber onde estaría, vale, porque unha persona se está buscando a unha compañeira e aí vai a topar o rastro. Entón, o engadín para saber en que parte do camiño a toparía. É porque la está buscando pistas, entón necesita pois en que dirección está e demais, polo tanto necesitaba ese mapa, moito. E as distancias, e logo para ver que cando ascendan a superficie, se van por aquí ou van por alá, onde van a estar na superficie? E me interesa que estean a tanta distancia que se consiguen sair por aquí, entón un pouco calcular e demais, porque sí que estando na superficie, as personaxes aí se siguen as normas, son da superficie, saber se sairían preto da súa casa ou non, ou en algún lugar que coñecen. Entón penso que é interesante pois ter os dous mapas, ainda que ao comezo vais a usar basicamente o da infraescuridade. E logo que dicía, para min é moito máis sinxelo plantexala como unha aventura lineal, creo realmente, ata onde lín polo menos que o é, está desorganizada a información como se non o fora, que sería muitísimo mellor se estivera organizada, pero para min polo tema de niveis, polo tema de viaxe e demais está como plantexado para que sigan unha orde. Isto me acordei do nome da cidade que querían ir aos nomes das profundidades. Vale, obxectos máxicos. Nas campañas de Dungeons and Dragons a Wizards lle encanta meter obxectos máxicos moi poderosos. Para min é un problema que se obxectos máxicos moi poderosos. Podedes dicir, bueno, pero nesta campaña que tan dura igual non desnivelan tanto. Eu vos direi, pois certo, pero siguen sen gustarme. Polo tanto, hai un obxecto que se consigue bastante cedo, que é a portadora da alba, que no meu grupo a chaman Lucerito, que é un obxecto moi, moi poderoso. Non sei. Entón, o que eu fago? Por un lado, tede en conta a que altura da campaña poden aparecer se entran en que sitio, vale? Van a desbalancear, os obxectos máxicos desbalancean, e se atopan un que o leva, pois vai estar comparado co resto vai brillar máis. A min gustame que no grupo máis ou menos, na medida do posible, poida intentar un pouco equilibrar a presencia de cada personaxe. Entón, o que eu fago con estes obxectos é intentar equilibrarlos, por exemplo, se ten un obxecto destes que teñen 10 usos e logo se gastas o último pode ser que se rompa, pois igual teñen 10 usos e fin, no meu caso, vale? Pa que me gusta que traballen co de valorar se paga a pena, se non, que teñen que ter en conta o risco, podo quedarme sen el, pero realmente necesito un pregalo agora, vale? E tamén os obxectos máxicos en algún punto poden ser obxecto de negociación para liberarse da escravitude, por exemplo. Entón, bueno, isto como me gusta a min, vale? Non me gustan os obxectos máxicos que dan poder porque sí. Outros, por exemplo, non nesta, pero en Tyranny of Dragons hai unha máscara que poden empregala e lles dá moito poder, pero
canto máis tempo a usan, vanlles absorbendo a mente, entón como que van tendo interferencias, vale? E no feito non a chegan a usar moito. Entón, bueno, esta é outra das cousiñas. E a de, por exemplo, a de portadora da alba, o que fixen foi facer que tivera como o rasgo de que se adapta a quen a porta, de forma que dividen un pouco as súas habilidades dependendo de quen a usa. Por exemplo, a Bupido dalle invisibilidade máxica, ainda que ataque ou sexa atacado, non se lleve se non quere, por exemplo, vale? E despois, pois, quen o está levando porque escoitaba as voces de que lle pedía axuda é o bardo, e no seu caso dalle un máis un non ao ataque, senón o dano de cada conxuro verbal, que no seu caso pois, son todos, e logo aparte ten como esta sintonía, esta capacidade de escoitar criaturas non vivas, vale? Entón, bueno, pois neste caso iso. No resto do grupo pois tendría outras habilidades. Despois, en canto, por exemplo, no lago escuro, nos rápidos ou cando chegan a unha fervenza, en teoría, na campaña, cada membro ten que tirar para ver se se salva e logo se salvan a maioría ou non. É máis lioso así, penso. Entón, o que eu decidín facer é multiplicar pola dificultade, vale? Pois se a dificultade da caída era 15, pois 15 por 2 e logo isto se tiña en conta que serán 11, pois tiñan que cada membro do grupo tira o dado, vale? E se suman todas as dificultades, non. Se suman todos os resultados do dado e de aí, pois, iso, se ten en conta se alcanzan a dificultade por 2, vale? Entón, 11 aí son 11 tiradas. Asumindo que sexan 11 personaxes, vale? Logo pode ser máis cruel ou non, en plan, pois sodes menos, pero dificultade a mesma. Entón, por exemplo, algo que teña dificultade pois 50, pois tiran todos, NPCs incluídos. Terían o rollo de que se hai NPCs descansando, personaxes descansando, espertarían porque ven que é delicado ao grupo, entón tirarían en desvantaxe porque estaban dormindo, pero tirarían e sumarían, vale? Entón, bueno, para simplificar eu fixen iso, tiradas grupais de que tire todo o mundo, se suma todo o total e ver se chega a 50, 70 ou a dificultade que corresponda. Vale, pero podes facer outra conta, esa foi a que me cadrou a min. Vale, a hora de xestión de NPCs e destinos na campaña, ao comezo, no primeiro capítulo, aparece esta lista de NPCs, vale? Esta lista de NPCs con uns trasfondos bonicos, falta información aí, pero bueno, por exemplo, o que dixen de Ginger aí non se indica, está aí ao final nun recadriño así, e ti, pois estaría moi ben saber que era unha deusa, gracias. Entón, bueno, non che din a importancia de cada personaxe. Eu aquí sí que estive intentando indagar antes de empezar a xogar para ver porque hai personaxes que en certos puntos da campaña teñen como o seu momento. Entón, pois, me parecía importante que chegaran ao seu momento, entón non podían caer antes, vale? Por exemplo, Bupido. Bupido, aquí tamén vou explicar un pouco a forma de ser como rolei. E Bupido é un traidor, vale? Está tolo completamente e non é un derro o uso, vale? É moi gregario, moi educado, moi formal, é como o máis polite do grupo, vale? Moi todo calma, todo bien, non vos enfadedes, somos amiguis, vale? Derendil, no meu caso saiu que era muller, así que era unha princesa 12, porque era como unha princesa e quería ser unha princesa dun conto de fadas porque tamén está tola, e ela cree de verdade que é unha princesa, entón está como, por exemplo, recordo que estaban na cela e se achegou a unha toda enorme, pum, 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 achegouse a maga porque tiña unha tea, topara unha tea, e Derendil se achegou e se quedan todos, ai que la mata. E en realidade o que pasou foi nada, que se anicou para que lle puxera o lazo, non, como lle falaban outro idioma e a maga non sabía infracomún, estaban todas así, pero foi moi divertido, ao final lle puxo o lazo, dos, que mona. Pero claro, é unha princesa 12 a vez brusca, así que ten un contraste moi bonito, porque como moi doce de, ai, coidado que me pisas o vestido, quita coño, e saes voando, te reventa. Entón, claro, era neste caso a Derendil la perderon bastante adiante porque lle colleron moito cariño, non a perderon de que morrera ou non está claro,
ela sacrificouse polo grupo para cortar unha ponte cando o grupo xa cruzara e deixouse atrapar polos Drows. Ches dixo que non miraran atrás, entón é posible que volvan a topar porque estaban en disposición de axudar a buscar o seu reino. Entón é interesante que quizáis máis adiante pois se podería recuperar, non o sei. Eldez, no seu caso, é o que pide que leven o seu escudo á súa familia. Ten todas as papeletas de ser sacrificada, vale? Porque é unha paladina que protexe o resto. Polo tanto, no meu caso, foi quen se quedou a protexer a hora do escape. Vendo que viñan os Drows e estando na ponte, ela quedouse no centro bloqueando para que non puderan pasar sabendo que ia caer. Derendile moi complicado realmente que estea viva. Pero antes diso pediulle ao grupo que por favor, porque aínda non colleran os obxetos, que por favor entraran a coller os obxetos e levaran o escudo. As armas están aparte do resto dos obxetos, entón o escudo así que o recuperaron dela e o levan en riba para intentar devolvelo á súa familia, que ainda lles queda viaxe. Logo Ginger, pois xa o comentei, basicamente unha deidade que acompaña ao grupo porque se aburre, está obsesionada coas apostas, é unha personaxe moi divertida ou moi cansina, depende de como se vexa. Ront é un típico abusador, abusón da xente, entón pois está aí moi en riba, que te meto, que non digas tonterías. Supónse que é un cabeza oca, pero bueno, ten a frustración de que foi cobarde no seu grupo e ten esa inseguridade, entón no meu caso tamén caeu ao comezo enfrontándose como unha forma de redimirse de me atraparon porque non amosei valentía defendendo o meu grupo, agora o meu grupo non está aquí para velo, pero meu Deus sí, e vai a ver como son quen de ser valente por unha vez, e polo menos sabendo que non sabía cando ia caer en batalla, amosando a súa valentía. Entón Ront tamén caeu ao comezo na miña campaña. Sariz é unha personaxe que interesa que chegue a Graslook. Teño que averiguar como se dixo, ben aprendermo. Sariz é unha personaxe moi curiosa, porque ao comezo ele está como afastado, volveuse tolo e traizou o seu grupo, por iso está aí, está empezando cunha infección bastante seria. Entón, no meu caso sí que o rolei dunha forma un pouco peculiar, porque era como, ás veces dicía unha cousa de non quero saber nada de vos, tal, e logo se iba chegando, porque claro, as esporas facían que quixera xuntarse co grupo para infectar. De feito, pasou unha cousa graciosa, é que nalgúna das gardas xuntouse con Githyanki, que tocou a garda, e claro, era borde, pero de cando en cando se iba como achegando para pegar as esporas. E aí hubo un malentendido. Empezaron a todas, a Sariz lle gusta a Silge, e coa tontería parece que non é oficial, pero foi xurdindo amor. Sariz notou que era quen podía infectar. Entón foi achegando máis e máis, e bueno, pois onde xurden as esporas xurde o amor. Bueno, máis adiante nos túneles de Graslook hai un evento particular para Sariz que logo sairá outro máis adiante, vale? Cheguei de momento de Graslook dos túneles tendo en conta que era como parella non oficial de Silge do único, bueno, do case o único hombre do grupo, pois foi un momento bastante emotivo porque intentou protexer a Silge antes de caer víctima das esporas e teñen pensado volver a toparse con el, queren salvalo basicamente, realmente. Entón, claro, surdiu esta trama aquí moi bonita. Stuhl é unha cousa moi bonita. Escoitei moitas burradas que se fixeron con Stuhl noutros grupos, pero imos omitir iso da miña mente. Stuhl é como un bebé, é unha cousiña bonita e adorable. E de feito como empezaban a facerlle moitos cariños e tiña medo porque, a ver, é unha cría. Empezou a chamar mamá a Breina e vamos, que ninguén se meta con Stuhl. Teñen como a nena mimada totalmente. Entón, bueno, pois é un bebé. É un bebé que a nivel pragmático que lles permite a comunicación saltándose o tema dos idiomas e falar mentalmente evitando que o resto poida escoitarlles. Así que, ademais de ser adorable, é unha ferramenta útil. Non nos combates. Non estades en combates que lle fan pupiña. E logo están Irmá. Aquí non actualicei. Cachos. Bueno, pois están Topsy e Turby, que son... Creo que Topsy era a Irmá e Turby era o irmán. En este caso, Topsy
máis comunicativa, tampouco que sexa unha cousa tola, pero así que busca como vínculos e asociacións, polo menos como relei eu, pero son distantes co resto do grupo porque teñen un segredo que son muller e home rata, co que non queren que descubran o seu segredo e pois lles corten a cabeza ou lles claven unha espada de prata. Entón, para evitar iso, pois se afastan bastante. Pero ela é máis sociable, tampouco que iso que sexa o máis sociable do mundo, pero é máis sociable e ele é máis recluído. El, de feito, prácticamente non fala nada. Así que, bueno, no meu caso, como xa era unha cantidad de NPCs desbordante para min, cando escaparon, Topsy e Turby fuxiron por outro lado e xa os atoparán cando estean preto de Blindstone, porque hai nun punto en que daría pé a que se atopasen, así que probablemente aí se atopen. Por que non? Entón, por exemplo, Topsy sí que chegou a facer unha pequena alianza coa monxe do grupo, así que pois por aí tiraremos probablemente unha axude a outra ou o que sexa, según como vayan tornando esas cousas que non teño nin idea. Pero bueno, ter en conta iso que interesa. Ai, me saltei a Sushar en caso perdido. Ted en conta en Sushar, porque non o pon ata que chegas a Slooptube, que a súa raza, aparte de visiblemente como un peixe, primeiro non teñen párpados, así que podedes narrar o incómodo que pode ser dormir preto de Sushar. Segundo, cando falan, móvense porque os peces non paran, entón estaría como camiñando en círculos mentres fala contigo e lle estrenaría que o resto non falen. Vale? Este é un punto moi curioso que no meu caso tiven que xustificar que como estivera afastado e tal, deixara de facelo ou non facía tanto, pero é un punto que sí se narre de entrada. Eu ata que chegaron aos Slooptube e veron que todos se comportaban así de unha forma estrana, pero ese é un punto a contar. Sushar non participa nos combates. No meu caso, Sushar sí participaba en defensa, é dicir, cando iban a matar alguén, protexía, puña o seu corpo ou quitaba algún corpo inconsciente do medio, pero non atacaba a ninguén. Non sei, no meu caso era a súa forma de demostrar ao grupo que se seguían o camiño da luz, podían seguir con vida e demais. Interesante que Sushar chegue a Slooptube, é bonito. Entón, bueno, por resumir, sería interesante que Bupido chegue a Kraslook, porque ali onde vai a efectuar a súa traición, no meu caso rouboulle a Lucerito e odiaron moitísimo. Interesante que Ginger chegue a ter un vínculo co grupo, non hai que chegar a X sitio. É interesante que Sariz chegue aos túneles de Kraslook. É interesante que Sushar chegue a Slooptube. É interesante, asumo, que Stool chegue a Neverlight Grove, vale? E logo Topsy e Turby a Blindstone tamén estaría ben. Entón quedan así como máis soltos, pois Derendil, Eldeth, Ront e Ginger pode facer o vínculo cando queira. Entón, bueno, pois, aí máis ou menos xogando con iso para poder aproveitar máis as tramas que hai, que son moi interesantes. Pois vos lo deixo, vos facedes con esta información que queirades, pero creo que é interesante tela en conta. E logo, ademais na campaña, aparecen pois a Sociedade de Drow, que ten como unhas tramas políticas interesantes, vale? No meu caso, como hai unha Drow, sí que preguntaba bastante de que familia era cada quen para saber se había problemas entre esas familias ou non. Se o grupo non é Drow, non entenderá estas referencias, pero cando cheguedes máis avanzado na campaña, sí que é interesante saber os conflictos entre as casas. Entón, pois iso, ter un poquinho a man a Sociedade de Drow, os clans Duergar que hai, isto non creo que non en tanto detalle, pero tamén non sobra. Logo aparece a Sociedade do Esplendor, que é un grupo curioso de criaturas, por exemplo, hai un Mindflayer, e creo que había un troll, bueno, hai criaturas diversas que esas en concreto que forman a Sociedade do Esplendor son moi intelixentes e se xuntaron como para facer unha investigación e para aprender e demais. Entón, bueno, van aparecendo por aí puntualmente e está curiosa a cousa. Entón, sempre poden usarse como gancho. No meu caso foi moi interesante cando se cruzou o Githyanki, porque xusto tocou o Mindflayer nas tiradas de evento. E hubo aí un susto enorme para Silge cando mirou o Mindflayer e logo cando mirou que lle falaba non o atacaba, até que hubo un punto no que hubo un confrontamento de que unha palabra subiu por outra e o Mindflayer case o ataca. Entón aí foi moita tensión, estivo
Estuvo moi genial esa escena, ata que o meu freller dixo, bueno, marcho. Porque o que quere neste caso, este en concreto, non sei se era femenino ou masculino no meu caso, busca o coñecemento, non está deixando de comer cerebros, salvo para subsistir. Pero foi moi interesante. E bueno, logo coñecer un pouquiño iso que comentaba antes, como funciona a sociedade de Kuo-toa, os derro que soen estar tolos. Te feito moi chamativo que poden facer, o sea, poden sacar menos un a tirada de ataque ou de dano ou algo así, teñen menos un na arma en algún punto. Era como, pues bueno. Así que nada, non quería enredarme moito, pero me enredei. Logo irei pouco a pouco o capítulo 1, capítulo 2 e demais, porque teñen moito que sacar. Pero creo que algúns dos puntos de aquí son interesantes a ter en conta antes de dirixir esta campaña de cara á organización, porque é bastante enrevesada como está todo posto, e a ter en conta información de NPCs e de regras que estaría ben ter a man. Así que nada, agardo que non me diedes moito e nada, que teñades sorte nos dados. Vémonos!